moitos máis que non poideron vir porque o levamos traballado, levamos moitos anos e votaremos os que fagan falta para facer que se cumpla esa sentencia. Como todos sabedes, a sentencia do Tribunal Supremo é unha sentencia que non é recurrible e que tampouco caduca. Polo tanto, teremos a ben de botar esa planta de gas abaixo, posto que como non caduca, nos leve o tempo que nos leve, estaremos aquí moitos, poucos, pero sempre alguén con ganas de loitar e con ganas de facer xusticia, porque o que non se pode nos anos en que vivimos é dicir que unha planta que está ilegal siga funcionando e que tamén quero dicirle á ciudadanía toda de Mugardos que hoxe está ao mellor escoitando, por si non o sabe, que esa planta de gas está sin seguro, está sin ningún tipo de seguro, posto que o Supremo invalidouna con esta sentencia, dixo que era ilegal a súa actividade. Polo tanto, non hai ningún tipo de seguro que no caso de que ocurrira algo fora a cubrir nada de nada, posto que é unha ilegalidade. Que o sepa todo Mugardos, unha planta de gas ilegal, o dixo o Supremo. Non o di o Comité de Emerxencia, non o di a Asociación de MEA ni ninguna das asociacións que estamos formando parte dese comité. O dixo o Supremo e o dixo o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Polo tanto, queremos advertir aos políticos do pueblo de Mugardos que non estén do Concello, falamos dos que están gobernando e que sabemos todos que en Mugardos solamente un partido político se posicionou desde o principio e tamén en Ferrol e en toda a comarca, en todo o Estado español, o único partido político que se posicionou a favor da nosa causa en contra desta ubicación errónea foi Izquierda Unida, que foi e sigue sendo coherente dende que empezou hasta ahora. Polo tanto, de momento solamente contamos con o apoio deles, pero pedímoslle ao resto de partidos políticos que ahora, con unha sentencia como a que temos, fagan borrón e conta nova. Ahora poden empezar de novo, ahora poden pedir que se cumpla a sentencia, posto que a sentencia, como dixen antes, é firme e irrecurrible. Polo tanto, todos os partidos políticos e todos os sindicatos que en este momento estuveron xogando un pouco a ambigüedade ou incluso estuveron a mercé de Reganosa e da súa industria, teñen agora a oportunidade de rectificar e nós daremosles a benvida a todos eles. Polo tanto, pedímosles que tomen conciencia todos aqueles políticos e sindicales e sindicatos e todas as asociacións que non están con nós e queren agora apoiarnos para que se cumpla a sentenza. Pedímosles que non o esperen ni un día máis, que se unan a nós. Temos todo o tempo do mundo para facer que se cumpla esa sentencia. Esa sentencia que, ademais, vos teño que decir que, polo menos na zona de Mugardos, sempre se nos vendeu que sería a panacea. Os postos de traballo, o diñeiro para o pueblo, o progreso para a comarca. Nin temos máis progreso do que tiñamos, nin máis postos de traballo. E os que hai están en precario, seguro, como están os de Forestal, que xa teñen un ERE. Polo tanto, que non nos metan medo cos postos de traballo, porque ademais, dentro do Comité de Emerxencia, xa temos tamén pensado o que se pode facer con esa instalación
en caso de que, como vai a ser o caso, nos den a razón outra vez e se cumpla a sentencia. Non vai haber paro, a xente que está traballando se lle pode reconvertir en outra cousa. Non é ese o caso, pero en todo caso, o que si é verdad, que si é ilegal, tampouco poden traballar nunha planta ilegal. E outra cousa que non quero que se nos olvide, que ninguén dos que estamos aquí somos culpables de que este eso aí. Polo tanto, nadie nos ten que culpar si algún día, moi pronto, cerran esa planta. Non nos temos que sentir culpables, sino todo o contrario. Nós somos os que estamos facendo ben, e os que lles deron licencia, aínda sabendo que incumplía e aínda sabendo que era unha corrupción con toda regla, esos son os que se teñen que sentir mal. A esos son os que temos que mirarnos mal, non eles a nós. Polo tanto, eu creo que non me queda nada que decir, sino moitas gracias, que sigamos unidos, que temos moito que facer, que esa sentencia non nos relaje, sino todo o contrario, que nos leve a máis loita, a máis unión, para que os xueces, o que lle corresponda, para que se cumpla a sentencia, non vexa que estamos coas más caídas, sino todo o contrario, moi unidos e moi erguidos. Gracias a todos. Falará ahora Lupe Cés.